mulleres que traballaban, disfrutaban e celebraban a natureza. O que imos ver aconteceu un día calquera fai moitísimo tempo. Tócalle falar a Aroa. Xa estamos en casa, imos a dibuixar o que fixemos hoxe. Tócalle falar a Iria. Imos al mil. Todos en pé, a traballar. Wait,
las pegatinas. E tócalle falar a Valeria. Rematamos. Rematamos, vamos a celebrar. Grito de guerra. Xa é moi tarde, imos pra casa. A las pegatinas. Valeria. Santa Andrea, vamos a buscarla. ¡Andrea! E foi así como apareceu o teatro un día calquera, sen público, fai moitísimos anos. Deronse conta de que o que facían podía facer disfrutar a xente.